As imaxes falan por si soas. Esta mañá aínda non foran retirados do lugar os 2 tractores que quedaron totalmente calcinados a consecuencia do lume. Atopábanse estacionados a carón da estrada, na C550, xunto á gasolineira, despois de realizar na tarde de onte diversos traballos de desbroce nas inmediacións. Ademais dos danos producidos nos tractores, o lume afectou tamén o cableado que dá suministro eléctrico a parte de vivendas e negocios próximos, quedando sen servizo durante máis de 3 horas. Tamén se veu afectada unha finca próxima e varias sinais de tráfico. O lume orixinábase ao redor das 6 desta pasada madrugada. Unha chamada alertaba os servizos de emerxencia, que de contado se personaron no lugar, procedendo á extinción das lapas. Foi un laborioso traballo que se prolongou por máis de 2 horas. No operativo tomaron parte bombeiros de Boiro, GES de Muros e Noia, Protección Civil de Outes e Garda Civil. Precisamente o Instituto Armado xa iniciou unha investigación para determinar as posibles causas do incendio. Todo apunta a que puidera ser intencionado.